Llevamos 5 meses sin cobrar y sin nada. Tarde o temprano, esto ahora vaya a reventar. Recortan los derechos de todas nos, ainda que tengan beneficios millonarios. Los trabajadores somos víctimas y no culpables de la negligencia y despilfarro durante años. No podemos rendirnos. Tenemos un sindicato que nos respalde. ¡Somos todos unidos! ¡Joaquina! ¡Diga na rúa! ¡A loita continúa! Milleiros de persoas movilizáronse este mércores 12 de xuño en Vigo, Santiago, Pontevedra e Ribeira en defensa do emprego e para exixir a posta en marcha de medidas que permitan recuperar as súas economías. Durante as protestas, que coincidiron coa convocatoria de folga en Ferrolterra, denunciáronse as nefastas políticas que está a impor o Partido Popular á fronte dos gobernos do Estado e da Xunta e reclamouse a convocatoria dun paro xeral en Galiza. A movilización máis multitudinaria foi a de Vigo, onde alrededor de 5.000 persoas percorreron a distancia entre Vía Norte e Delegación da Xunta na cidade. O remate da marcha, o secretario comarcal da CIGA, Serafín Otero, fixo alusión aos principais conflitos laborais que está a enfrontar a central na Bisbarra, o tempo que denunciou a grave situación de desemprego que padecen milleiros de traballadores e traballadoras. Esa situación en este momento nos levaría na nosa Bisbarra a un desemprego de máis de 80.000 parados e paradas. E esa é a cifra real, esa é a cifra que nos ten que poñer a todos en unha situación de alarma e que nos ten que poñer a todos na rúa. E Vigo, ademais, en este momento é a cidade de toda Galicia que ten máis paro. É a cidade que ten unha tasa de paro de máis do 25%. En Compostela, a manifestación contou coa presenza de traballadores e traballadoras de numerosas empresas e sectores que están gravemente afectados polos despedimentos, eres, peches ou sobre os que pesa a ameaza de desaparición. Interviñeron representantes de diferentes empresas afectadas pola situación económica, como SEAGA, o Colexio de Arquitectos, CRTVG, o Servizo de Limpeza e Seguridade do Pazo de Congresos, Panrico, ou de sectores como Comercio, Construción ou Saúde, así como unha representante da Asemblea de Desempregados de Compostela. Como Asemblea de Desempregados, ocupamos a oficina do INEM en Compostela o mes pasado para sinalar o desviado que está o Servizo Galego de Colocación, SEPE, das súas funcións e a ineficacia das políticas de emprego e das reformas laborais. Vinos da privatización é silencioso. Para que non sepades, o mantemento da electromedicina en este hospital tamén está privatizado. Queremos carga de traballo para todos os traballadores do aeroporto de Santiago. O curso da Xunta de Galicia de Seguridade, na cal van reducir un 30% de persoal. Éramos unha empresa de excavacións, chegamos a ser 70 e moitos traballadores, agora últimamente quedábamos 20. O traspaso e a utilización dos concellos para a contrata deste ano. Estamos en serio perigo, Montes Morece. Quere que vos, os sintades inferiores, os que mandan en vos e non vos pagan e vos botan dos traballos, e para iso non nos ten nin contratados nin con seguro, os que damos os cursos de galego. Estamos bastante malos, cas jubilacións estropeadas, outro na calle que pillaron un pillón con unha edade comprometida e quedaron sin traballo, pois con 40, 45 anos, 50, onde van a ir? Popular a Xunta no ano 2009, as achegas da comunidade autónoma a CRTVG reducíronse en 30 millóns de euros. O secretario comarcal, Anxo Noceda, lembrou que esta mobilización ten que servir para pôr en primeiro plano a situación laboral da comarca, unha das máis graves do país. Estamos a desenvolver esta mobilización, e a que tamén decía antes en Ribeira, para denunciar unha situación de desemprego que acontece na nosa comarca, que non está lonxe da de Ferrolterra, por moito que non sexa eco dos medios de comunicación. Esta cidade na que hoxe estamos desenvolvendo este acto é a segunda cidade do noso país en número de desempregados e desempregadas, e parece que non pasa absolutamente nada.